Hoxe comeza o Festival Internacional do Mundo Celta de Ortigueira que vai chegar ata o vindeiro domingo. 5 días de auténtica festa nos que vai haber de todo. Vai haber concertos, pasarrúas, artesanía, gastronomía, de todo. Pero como vivirán os de Ortigueira estes 5 días de festa? Imoslle preguntar. Síntome un artista. A hostalería estes días non para. Os primeiros, as cafeterías que dan almorzos. Só hai que ver como traballa Monse e as súas compañeiras aquí no chocolate. Onte ainda foi un pouquiño floxo, pero a partir de hoxe xa empeza o duro. Como son os almorzos dos festivaleiros? Mucha tostada e croissants, bollería. Moito hidrato, porque despois hai moita... O zume, porque, bueno, venin da resaca de noite. Hai que hidratarse, entón... E, por suposto, non faltan os cheos nos hotéis e nos hostais, como neste Hostal Vendaval de Yasmín. Moi boas, Yasmín. Hola, buenos días, ¿qué tal? Estades totalmente completos, non? Sí, estamos completos durante todo el verano, pero en el festival destacamos porque de un año a otro son como familia. Ellos llegan hoy y la salida normalmente es el día 12. Pero ya entrando me dicen, Jazmín, acuérdate, quiero la misma habitación. Entonces, para o ano que ven, non? Fácil, sí. Es un festival muy bonito, muy lúdico y con muy buen ambiente, entonces es disfrutón. A verdade é que estou moi encantada, o servicio super excelente, moi simpáticas, como en casa. É a primeira vez que ves o festival? No, sempre que podo intento vir. O que pasa é que este ano tivemos unha bebé, normalmente solemos vir en furgoneta, e este ano pois tocaba algo pois un pouco máis cómodo. Os restaurantes de comidas tampouco quedan atrás. Din que estes días son unha tolería. Nós imos yo preguntar a Vanessa de la terraza de Laura. Hai xente que sempre que madruga para desayunar, hai xente que ainda non se deitou, e todo eso. Hai un pouco de todo. Hai algo de todo. Pero, bueno, a xente do festival, o 99,9% é bon rollo, entonces traballase moitísimo, pero moi ben. Os veciños vivímolo con moita pasión, moita, porque son uns días moi señalados para o pueblo. Outro dos lugares con gran afluencia de festivaleiros e festivaleiras son os supermercados que durante estes días, crédeme, non dan feito. Que é o que máis merca un festivaleiro ou unha festivaleira? Pois mira, a cerveza, despois van á charcutería e levan de todo, pan non damos feito, empanadas tampouco. Todos os días ven o camión, todos os días ven a fruta, todos os días ven a charcutería, o conxelado, todos os días ven todo.